No meu libro O adeus do vello mariñeiro, que é un libro dunha temática moi similar ao anterior, A taberna á deriva, tamén escollo catro textos, que leo tamén seguidos porque, aínda que son textos independentes, forman un corpo totalmente unitario. Non deixes de querer ao mar, el non sabía do noso amor. Apartoume de ti por sempre sen pretendelo. Cando lle falei de como nos amábamos, abandonouse á tristeza. Alzo a miña copa polas mulleres que agardan no peirao, polas que tecen unha vida mentres os mariñeiros faenan no mar. Para eles, para os seus fillos. Declaro que entre elas síntome na casa, porque elas son a patria do mar. Abandonouse á tristeza a nosa casa e tamén a túa gamela. Pero a máis fonda das dores foi a do mar, pero como é auga ninguén soubo que choraba. Mostráchesme tantos dos seus segredos que eu si percibín o seu choro. A patria do mar son os vellos mariñeiros que converten o mar en algo humano. Sen eles o mar non sería máis que auga sen misterios, sen historias, sen paixóns. Agora o mar ten algo que era meu, o vello mariñeiro que eu amo. Comparto porque o mar soubo darme moita vida.